Moitas grazas aquí a, a Joan Carlos por esta presentación. Para mí é unha, unha alegría poder estar hoxe aquí en Pontevedra, en este sitio onde hasta agora nunca estiven, porque eu viví unha vida nómada, viví moito fora de, de España, despois en eh, Madrid, 40 anos, e despois vim pa aquí, 10 anos en Vigo, e ahora estou na Coruña, hasta que, hasta que soen en tempos. Ben, Eh, Juan, Juan Carlos, que me invitou a esta, esta conferencia, puxérame po día 5 deste mes. E eh, despois cambioume para o día 1 de abril. Eu estive pensando, non sei se me equivoquei, pois o refrán galego das inocentadas é eh, para un de abril, cando se celebraban, a segundo conta Otero Pedraio, e eh, hoxe, xustamente. Eh, o 1 de abril, o día das inocentadas, a por Galicia e por outro en Portugal e por outros países europeos. Eh, soaba así, digamos, o que así, o que se fai nas inocentadas, non. O 1 de abril van os burros onde non deben ir. De maneira que xa sabedes, ou son burro ou vos non sei, pero é unha inocentada. Ben, pero é hoxe, por lo visto, o 1 de abril. Dito isto, como preámbulo, por se si acaso non digo cousas moi sabias, pois empezarei aquí co rollo que teño preparado, de maneira que aturádeme estes minutos ou esos tempos que estou con vos. Con vos. Falar sobre Galiza, sobre o seu tempo, ou mellor, sobre os seus tempos, en plural, non é asunto doado, e non só pola consabida amplitude temática, senón tamén porque un falar así é algo como aquel naufragio do que falaba Ortega e Gasset no que consiste o vivir. Ortega e Gasset estivo moito tamén por aquí e a súa familia. Pois para él o vivir non é máis ca un intento falido ou non do náufrago por sobrevivir por medio do que chamamos nun no sentido antropolóxico A cultura, todo aquilo que engadimos á biología. A min tocoume por sorte estar tamén na Complutense dando que eu non sabía. Tuve no que aprender. E pasei de filosofía especulativa a traballo empírico, antropología cultural. Isto a min sandoume moito. E esa explicación tería tamén por que me ocupo eu, que me ocupo do ser ou me ocupei tamén da rapa das bestas, pois é por iso. Neste sentido, o férito cultural da Galiza que tempos coñecidos só en parte. Moitos máis serían seguramente os descoñecidos. Todos eles afectan fondamente o noso actual vivir, como afectarán tamén os tempos vindeiros. Lancémonos pois xa o mar, é dicir, a observación desa loita cultural para sobre vivir. Sobrevivir. Nunha chamada guía general de la provincia de Pontevedra do ano 1894, hago de vez en cando alusións a Pontevedra porque estamos en Pontevedra, non? Eh, nesta guía general deste ano, 1894, falábase, por exemplo, dos pontevedreses como alegres, describindo o transcurso das tardes domingueiras, reuníndose onde houvese algún folión, cantando coplas o son da pandeireta ou pandeiro, bailando a muiñeira e presenciando tanto mozas como abellos a, a con gaita e o tamboril. Así está descrito. Había ainda aldeas e vivencias comunais nos modos de vivir e festexar. Para un amuno, no ano 1903, éramos un povo vital e soñador que infundía dinosel ganas de vivir figurando daquela Galiza fronte a outras regiones do Estado como a que tiña un menor número de suicidios. Curioso. Non son poucos os antropólogos que deixaron de detallada constancia das estrategias estrategias culturais desenvolvidas polas xentes de Galiza tradicional para deste xeito contrarrestar comunalmente as ameazas da soidade e da morte coa festiva afirmación do propio grupo humano xa Martín Sarmiento, que estuvo por aquí, viremoslo despois tamén, a mediados do século XVIII, no seu coloquio de 24 galegos rústicos, poñía en boca dunha maruxa as seguintes coplas coas que o frade Vieito pretendía facer uso e deixar constancia das palabras escoitadas e recollidas durante a súa estancia en Galicia co gallo da súa viaxe de 1746 ao seu país, Pontevedra sobre todo. Xa sabemos todos, meniñas e nenos, que cando hai finado hai choros, lamentos, tamén hai pan trigo, tamén hai carneiros, hai misa de enfuntos, hai ola no eido. Por iso se dixo que con pan son menos os choros e dores nos lutos e enterros. Iso dicía Martín Sarmiento recollendo coplas da por aquí. Non é por iso nada extraño que o escritor e gastrónomo gaditano Dionisio Pérez Gutiérrez escribise un cuarto de século despois de un amuno o seguinte sobre a gastronomía galega, o de Papator, da Papatoria. Un observador atento que estudiara la originalidad, variedad y capacidad sustentadora de la cocina gallega y que investigara las costumbres gastronómicas de estas cuatro provincias gallegas tan diversas, deduciría que en ninguna otra región de España se siente tan intensamente la alegría de comer, revelando este hecho el panteísmo y realismo de este pueblo singular. máis compenetrado con la tierra, más compenetrado con la tierra que lo sustenta que ningún outro de España. Eso decía un non galego. O xantar comunal nesa nosa terra tería pois en si sí mesmo un soterrado ingrediente de verdadeira comunión con esta terra nosa, con todo o que simbólicamente con unha tal expresión se dá a entender, o sea, a terra, o fogar, a lingua, a patria, a nación, etcétera. Non é por iso nada extraño que unha das moitas e radicais consecuencias da intromisión política foránea na Galiza nos comezos da Idade Moderna fose precisamente o intento de suprimir ou reducir drásticamente este tipo de celebracións. Así ocorreu de defeito no enfrentamento dos reis católicos coa práctica galeta, galega da comensalía na súa pragmática de 1493 – e posteriormente en seguimento da mesma do novo poder político xunto coa normativa no mesmo sentido das instancias eclesiais. En realidade, en toda a vivencia comunal, a ingestión física de alimentos está estreitamente unida á vivencia identitaria comunal, é dicir, a vivida conciencia da pertenza a un mesmo grupo humano, a utilización dunha mesma lingua compartida. Compre indicar que respecto desta última no contexto dun tal xantar comunal é absolutamente inconcebible que isto ocorra como tal sen o uso da propia lingua viva e común. Se isto non fose así, o silencio en tal evento, comer en silencio, ben podería denominarse sepulcral, é dicir, alleo a canto poderíamos considerar vital. Vela aquí pois como En relación con isto, nunha concreta comunidade lingüística a lingua se converte en patrimonio vivo e común de cantos a conforman. De tal xeito que renunciar a esa lingua, permitir o seu esmorecemento ou combatela equivalería a renunciar a pertenza á mesma. En tal sentido comentaba Castelaó que aquí estou naturalmente moitos anos, nos eu sempre en Galiza. Dile que Non sabemos se a lingua é un eco dos sentimentos intransferibles dun povo, ou se na fala se modelan os pensamentos e o ser moral da nación. Sabemos, por si, Castelao, eso sí, que de todos os vencellos os sociais dunha nación, a fala é o primordial e esencial porque a glutina e caracteriza os elementos do grupo e mantén a potencialidade do feito nacional. O apagamento dunha lingua corresponde á deseneración do povo que a fala e a rendición da súa nacionalidade. Pois desprezar a lingua materna e renunciar a sacratísimos dereitos que só se declinan cando a dignidade está anestesiada. Ata aquí, Castelao. Mas ollando un par de séculos máis atrás, este para min é un ser moi admirable, este Martiño Sarmiento, pero non, non digo máis. Ollando un par de séculos máis atrás, cara a figura de Martiño Sarmiento, a quen Mariño Paz considera como o maior apoloxeta do idioma galego na longa etapa da súa dialectización postmedieval e tamén como un dos grandes apoloxetas do galego en toda a súa historia, Lembremos algunhas das súas sonoras denuncias. Efectivamente, di Sarmiento, nunha das críticas que repite moito nos seus escritos, Contros que esquecen ou desprecen, desprezan a súa lingua e faino naturalmente a raíz das súas viaxes a Galiza, especialmente Pontevedra, donde tiña un irmán e familia, porque el, en fin, nacería no Bierzo ou non, Pero él era la zona cercana a Sabucedo, donde él que por cercedo. Bueno, donde realiza un reencontro físico-cultural con su aterra de origen. Di Martín Sarmiento, que no la hablen, es decir, en lengua galega, cuando no les han de entender, es cortesía natural, pero que la olviden, que la desprecien, que, la culti que no la cultiven, que no procuren penetrarla. Esa es fatuidad que no se debe tolerar, ni en los que lo solicitan ni en los que la ejecutan. Sigue diciendo, ¿y qué diré de algunos gallegos? Él vivía en Madrid, pero vine aquí algunas veces, un par de veces por lo menos, durante bastante tiempo. Esa es fatuidad que no se debe tolerar, tal. ¿Y qué diré de algunos gallegos que también hablan como papagayos su idioma nativo y que como tales se ríen de sí mismos? Digo que estos apóstatas da súa lingua han sido los que principalmente han ocasionado que yo tomase la pluma o para increparlos o para instruirlos. Digo que estén en donde estuvieren y aunque sepan 10 o 12 lenguas, no deben olvidar la que han mamado. Y siempre la deben conservar como a su más preciosa lengua. Kataquiel No se estudia, sigue diciendo noutro sitio, el gallego porque non hai libros. E se si yo digo que non hai libros, porque non se estudia el gallego. E solo se estudia en olvidarle e aborrecerle. O frade vieito non pode aturar as sabendas da dignidade e nobreza que a lingua propia posee, que a ignorancia e os presuizos convertan a lingua gallega en objeto, objeto de risión. Sigue dicendo noutro lugar, deben os galegos Clama otra vez, sacudirse y con aire de aquellos idiotas y mentecatos que, si oyen hablar castellano algún gallego y se le escapa alguna voz, frase, pronunciación y acento de Galicia, sueltan la carcajada de risa borriqueña. Y creo que la risa contra estos, con los galegos, es hija de la inveterada y perniciosa aversión que acá padece la nación gallega como si fuese la Pona. é ben posible que o propio Sarmiento fose el mesmo obxecto algunha vez desta risa borriqueña. En calquera caso, cando lín por primeira vez estas palabras do vieito, non puiden menos de lembrar unha escena dos meus anos mozos, alá nos comenzos dos anos 50 do século pasado. Eu son moi bello, por se si non vos dades conta, da que fun testemunha directa, residindo por entón nunha cidade castelá, un tamén mozo galego exercitábase na arte da oratoria sacra. Era, por certo, un irmán meu que está a leva máis de 50 anos en Brasil. Na arte da oratoria sacra, naturalmente en castelán, perante unha ampla concorrencia. Non o no facía nada mal, mas o el comentar a pasaxe do Novo Testamento na que o apóstolo Pedro é convidado a andar sobre as augas, como ben sabedes, o novel orador galego que estaba exercitando na oratoria, expresouse deste xeito, naturalmente en castelán, claro, ou máis ben, en pretendido castelán. E, bajando Pedro de la barca, andou sobre las aguas. Resouan case ainda nos meus ouvidos, e ouvía daquela ainda bastante ben, ahora bastante mal. As estrondosas e prolongadas risadas que seguiron o errado andou. Posiblemente, ningún dos asistentes a acto que non fose galego tiña a máis mínima información de que o andubo castelán e andou, como ben sabedes, en correcto galego. O galego era entón unha lingua que se falaba nun concreto territorio da península, mas que non tiña suficiente categoría social para poder ser obxecto de aprendizaxe. Estaba xa que logo políticamente, socialmente, culturalmente desprestixiado, discriminado. Como estamos de anécdotas, é dicir, de feitos que a historia inscribe no tempo, o tema é o tempo na historia, no tempo propio e nos dos demais, refiro ainda algunha máis. Trátase tamén de risas, mas alo menos desta vez non ofensivas ou humillantes, senón instrutivas desde a propia inocencia dos protagonistas. Celebrábamos no ano 1963, aí agora, polo tanto, máis de 60 anos, na parroquia estradense de Sabucedo, no, día, no sitio onde nacín, no día festivo do santo padroeiro da mesma a chamada Misa Nova Miña primeira misas chamabas a misa nova. Pasaran once anos daquela, desde que eu deixara este meu er, ese meu verce natal sen endesa máis durante todo ese tempo volver a él. Liturxia, claro, está daquela en latín, peque, na pequena igrexia reverdante de xente, veciños e coñecidos, coas rapazas e rapazas como de costume nas ringreiras dianteiras. Chegou en todo momento de me na humilía aos asistentes e como cousa obvia na que ninguén na que nin sequera pensara fíxeno non en castelán porque eu viña de fora levaba, levaba daquela polo menos oito anos fora por Alemania, por alá fíxeno, notamente non se me ocorre outra cousa non en castelán a lingua de prestigio e distinción senón en galego a lingua de estar en casa, de andar por un sitio e outro fora da igrexa. Mas nada menos eu empezar a falar, rapazas e rapaces, só eles están agora na miña lembranza, porque os tiña a carón, pero romperon en espontáneas e longas risas, que foron para min unha total sorpresa. Que ocorrera? A espontaneidade da rapazada non facía en realidade, se non expresar a súa maneira a situación diglósica, como dín os lingüistas, se non expresar eh, da lingua galega o galego, o que non lle caía ni se lle permitía facer acto de presenza en actos dunha certa prestancia ou solenidade. A política influiu nos modos de comportarse en recunchos tan pequenos como nas aldeas. Para isto estaba xa o castelán, a lingua prestixiada dos que están arriba, En esa lingua expresábase entón os párrocos e seguen sorprendentemente ainda a expresarse na actualidade, non poucos deles, no interior das igrexias, sexan rurais, rurais ou non. As risadas eran pois só un síntoma dunha concreta situación cultural que proviña de tempos alongados. No fondo, o que ocorrera coa misa nova ven ser o mesmo que contaba Filgueira, outro que estuvo moito aquí en Pontevedra tamén, por máis que no canto de risas sexan agora vagoas, referíndose aos anos 30, cando o galego empezaba a meterse paseniñamente entre medos e precaucións en determinados actos de tipo religioso. Foron, di Filgueira, as primeiras veces en que o galego entraba na liturgia. Entón, estábamos xuntos beiras e maiseu, e podemos contar unha anécdota que coido que é un dato testemunhal importantísimo sobre este bloqueo do galego. Había unha velliña allí, sigue contando Filgueira, e nós, os intelectuais, rezamos o vía crucis. Entón, a velliña botouse a chorar. Achegouse a beiras e dixolle, ai, señor, que cousa preciosa, que cousa preciosa. El non lle será pecado. E para me deixar das anécdotas, vel aquí ainda unha última, pois, como digo, tales lembranzas veñen sendo algo así como petróglifos vivos da nosa propia memoria individual e tamén comunal en relación coa temática lingüística. Se me lembra agora ainda dela e coa imaxe moi nídia do acontecido, cando tantas cousas xa esquecín, será pola conmoción que me produciu cara ao final dos anos 40 do século pasado, sendo daquele o alumno dun colexio no interior de Castela, na provincia de Palet, por alán da veu tamén. En si sí mesmo o acontecemento non ten nada de extraño ou fora do normal, mas para min andaría eu polos trece anos. Foi certamente unha visión moi especial, e tiñoa moi clara na memoria. Estándomos, pois, de recreo e divertíndonos nunhas bellas dependencias as xuntas o edificio docente entre taboleiros e grandes carros, grandes rodas castelás de madeira, un pobre co seu saco ao lombo abriu de súpeto o gran portalón da entrada do recinto e pediu esmola. Mais vela aquí, o para min daquela verdadeiramente extraño e incomprensível, pedindo esmola en castelán. Para min iso era incomprensible que alguén falando en castelán e dicir na lingua dos supostamente cultos, poderosos e ricos puidese pedir esmola. Nas miñas fantasías tiña asociado os galegos falantes á pobreza e á dependencia. Son un galego falante, e dicir, un usuario dunha lingua vencellada ás clases baixas e necesitadas podería dedicarse a tal mester. Mas non, o pobre era castelán e falaba con destreza o castelán. Vela aí o paradoxo. Neste paradoxo agáchase moi todo o segredo de como e porque hai linguas imperiais e linguas dependentes ou asoballadas. Non son elas por si sí mismo valiosas, ou, polo contrario, sen valor. A concreta valoración das mesmas depende do estatus social, político ou económico. E un tal estatus depende da historia do tempo e das eh, estamos do estatus social, etc. E iso depende da historia das relacións entre os portadores das diversas linguas. De modo que a lingua, toda a lingua, e os falantes da mesma están envoltos de elementos extrínsecos que cualifican segundo a concreta situación social con... Que, na que históricamente se desenvolven. O que os lingüistas denominan diglosia ten nesta mútua e secreta implicación a súa raíz constante. Diglosia que non ten nada que ver, tal como di, por exemplo, actualmente Francisco Rodríguez, cun suposto imaginado o pacífico bilingüismo, armónico ou galitario, pois unha cousa así non é máis que un eufemismo ou algo simplemente utópico, como diría tamén Carballo Calero. Só a toma de conciencia personal e colectiva da historia acaecida en torno a unha intromisión política, cultural, etc., podería tentar torcer o rumbo dunha historia na que a nosa lingua, ben prestixiada e dignificada, na época medieval, pasou a depender de Castela coas conseguintes consecuencias. Nos tempos actuais abondan os estudos sobre esta negra historia dos falantes da, dunha lingua, a galega que tivo que enfrontarse inerme a un poder exterior empeñado en debilitar ou destruir o poder político e cultural de Galiza. Eco de negra, Estou a referirme aquí naturalmente ao título dun luminoso estudo de Carlos Cayón, que pasará por aquí tamén, e con que eu estou tamén de contacto, amical, eh un libro que se titula O libro negro da lingua galega, 500 anos de represión e silenciamento. Porque non hai dúbida de que as linguas están en estreita dependencia dun poder político, etcétera en relación justamente con esta época posmedieval de Galicia e da lingua, dicía Xosé Manuel Beiras con razón que a partir do século XV Galicia quedou fondeada nunha relación de dependencia colonial. Mas se estas palabras de Beiras puderan parecer excesivas, vexamos o que nos di un historiador como Xesar Ramón Barreiro Fernández en relación con isto. Tal intrusión significou, dinos el, a invertebración do seu sistema social e a desarticulación do seu sistema representativo pola compulsiva retirada da nobreza, resultando ser, en definitiva, un verdadeiro xenocidio espiritual dunha comunidade. Mas se isto nos pudiera parecer exagerado, todos, máis ou menos, temos lido e escoitado algunha vez Aquilo que decía o historiador aragonés Xerónimo Zurita no século XVI, dos anales da Corona de Aragón, despois de narrar a entrega aos reis católicos da fortaleza de Ponferrada. Di él, de Ponferrada se fueron el rey y la reina en Romería a visitar la iglesia y sepulcro del bienaventurado apóstol Santiago que tan visitado y reverenciado era por los votos de todas las provincias de la cristiandad. En aquel tiempo se comenzó a domar aquella tierra de Galicia, sigue diciendo, diciendo secretario, digamos, de reyes, porque no solo los señores y, y caballeros de ella, pero todas las gentes de aquella nación eran unos contra otros muy arriscados y guerreros. No relato de Aragonés aparecen, como se ve, curiosamente unidos unidas romería espiritual e doma física da mesma, o que semella darlle razón a un historiador tan importante como era o coengo Copostelán López Herrero cando escribía sobre isto mesmo. Por lo que se refiere a Zurita, fácilmente se echa de ver que, que a excursión de los reyes católicos por Galicia no fue un viaje de mero pasatiempo, sino un acto político de gran trascendencia. A este sometimiento estrictamente político seguiu a consecuente castalinización eclesial da Igrexa de Galiza, tanto no que se refire ao clero regular como ao secular. O centro decisorio está ahora en Castela Valladolid de maneira especial, e non xa na Galicia. Ti, por exemplo, Freixeiro Mato, produces en este período un claro sometemento político, cultural e lingüístico da Galicia a Castela, desempeñando nisto un papel destacado á Igrexa, cuxos altos cargos foron case sempre ocupados por persoas non galegas sirva como exemplo que no período que vai de 1530 a 1830 houve en Galiza 152 bispos de fora, por só 15 galegos. Actuais estudios como o de Carolina Casal e Carme Varela no seu libro Prófugas e apóstatas as monxas tauquinegras da Galiza amosan tamén Como isto afectou non só directamente o monacato masculino, senón tamén o feminino? Pois ben, con esta sobrenación fáctica a igrexa Castelá da Galega, fortalece ela en sí mesma a nivel político, social e económico. Di, por exemplo, Ramón Villares Paz, a solución da crisis de fines de do século XV, con guerras irmandiñas incluídas, fortaleció, digo en castelán, como está escrito en castelán, la posición de la Iglesia en Galicia, que pudo mantener su posición hasta la desamortización. La Iglesia no solo dispuso de amplios patrimonios superiores a los de la alta nobleza laica y dalguía, o de ingresos fiscales como los diezmos, regularmente pagados hasta la supresión en 1838, sino que ejerció un papel de hegemonía social y de control político, que non no resulta comparable a ningún outro reino de la monarquía hispana. Se as ordes monásticas tradicionais asentadas aquí tiveron que someterse á dependencia de mosteiros exteriores á Galiza, no que respecta aos xesuitas, compre ter en conta que os xesuítas comenzaron a súa andaina só pouco tempo despois a orde foi fundada no ano 1500, 1534 da irrupción do poder político castelán na Galiza. De aquí que a Galiza fose para eles algo así, e isto repite en diversos escritos, como outras indias. Non seramos indios para eles. Este, é todo escrito. Así non lo conta o prionero historiador da compañía que ainda coñecín a miña entrada en Vigo, porque insistía en que sería moi bo que eu fose para ali No século XVI, os xasuitas entraron na Galiza con ánimo paternalista e de superioridade, tratando de colonizar religiosa e culturalmente unha terra afastada e decadente, da que non sabían nin querían saber case ren adoitaban chamala cual de outras indias ou semellantes. Era igual que os sudamericanos, que claro, non sabían. Mas de ningún modo, nin os indígenas americanos, nin os galegos, poden ser denominados incultos polo feito de non participar en a cultura política, digamos, eh, dominante. É dicir, a unha cultura que lle sea llea. É todo isto que explica, por exemplo, o suizo torpemente colonizador dun inquisidor castelán que se chamaba Diego González no ano 1572. Sin alguna parte destos reinos se requiere hai inquisición, é en Galicia. Por non haber en ella la religión que hai en Castilla la Vieja e llena de supersticiones. En tal sentido, só so tres anos antes, outro prestixioso persoeiro xesuita, o toledano Gil González Dávila, que fora nomeado polo xeraldos xesuitas, que era un santo, San Francisco de Borja, visitador e logo provincial da provincia de Castela, cando visitaba o colexio Ourenzán de Monterrey, alá, por Berín, que agora está convertido nun hotel, informaba a Borja o seguinte, por ser el reino de Galicia de gente tan inculta e bárbara, Con tan poca enseñanza da lei de Dios ha sido moi grande o servicio que se ha hecho a Nuestro Señor despois de que este colegio se comenzou. Por lo demais, a desestructuración social producida na Galicia, debido a isto, <coughs> provocaron as ben coñecidas pobreza e migración galega dos séculos posteriores de pouco valerían concretas e sucesivas queixas desde o século XVI hasta final do século XVIII por parte dos procuradores da xunta do Reino de Galicia fronte á real audiencia da que estaban excluídos os galegos que era a que en realidade representaba e exercía o poder centralizador rexio na Galiza. Son xa que logo voces que hoxe denominaríamos extraparlamentarias serían quen de dicir as cousas polo seu nome. E aquí son personaxes máis desconhecidos que eu trato nalgún outro libro meu. É o caso, por exemplo, do xesuita Ourenzán de Perrelos, que se chamaba Álvaro de Sotelo, finado a comezo do século XVIII. Coido que a súa crítica a esta, digamos, colonial merecería unha atención maior, porque as súas críticas se dirixen xustamente contra a presenza de extraños na Galiza que converten en sometidos os naturais do país. Esa situación de Álvarez Otelo de dependencia política conduce a xulgar como mellores e máis estimáveis aqueles de que se depende, debido á súa oposición social, jerárquica, económica, etc. Dado que Orensán posúe unha conciencia moi neta da sensibilidade dos galegos, esta situación de dependencia merece ser claramente denunciada. A súa crítica diríxese, pois, directamente contra a explotación dos labregos e da xente modesta en Galiza. Di él, «Los más de los labradores e xente humilde viven vida pobre e miserable, Porque las tierras y lugares, por la mayor parte, son de las religiones monacales, como militares, de las iglesias y señores, a cada paso con papeles fingidos o verdaderos, quitan a unos las hacenduelas y otros aumentan las cargas y pensiones, de manera que con todos sus afanes no alcanzan para pagar rentas y tributos. Hacenlos perecer la pobreza de ánimos cortos y humildes, con ser al contrario, longánimos. e altos. Álvarez Sotelo non se detén nesta constatación, senón que fará seguidamente unha crítica dunha situación cuxa causa principal se orixina nos anos de el 1500, e que consiste en que a Galiza desde entón está gobernada e tiranizada en o espiritual como en o temporal por extraños. Vela aquí o texto de Álvarez Sotelo. La cuarta y más grave de todas que hace también a los hijos de algo y caballeros notabilísimo daño, es estar caliza desde los años 1500, gobernada y tiranizada en lo espiritual como en lo temporal por extraños de los que trae la mala ventura de este reino a unos con nombres de militares, a outros con títulos de ministro de justicia, a outros unhas administraciónes de rentas del rei de príncipes, e a outros en servicio de obispos e abades monacales e de outras personas principales, los que recogen imensos tesores dos trabajos e xudores de los gallegos, etc. Canto fina, o xesuita Orensán, en 1712, había pouco máis, e agora vuelve outra vez salmiento, había pouco máis de dous anos, o 18 de maio de 1710, que un mozo galego de 15 anos ingresara no mosteiro vieito de San Martín de Madrid. Pódese dicir que aínda sen se coñeceren e sen eles mesmos publicaren os seus escritos, Frei Martín Sarmiento daralle a defensa dos galegos por parte do xesuita un decisivo pulo. Sarmiento, El mesmo, o último cronista de Indias de se ben se de que os faráneos dispuñan dun men asentado presuízo respecto dos galegos o trataren con eles dunha maneira semellante a como os españois se relacionaban cos naturais americanos. E di Martín Sarmiento Galicia é el continente de Europa que está máis cercano a la América. Y así parece que los extranjeros, y no los gallegos, que van a Galicia con empleos, y aún muchos gallegos, hijos o nietos de los que pasaron allí, se imaginan que deben tratar y tratan como americanos a los gallegos naturales, rancios y patricios. Y hasta ahora ninguno de esos ha ido a Galicia a arar, cavar, segar y cultivar la tierra. Lo mismo que no hacen en la América los españoles. que pasan allá con la capa al hombro. Para o frade vieito, como digo, todo parece dar a entender que os rústicos galegos son utilizados como barata carne de canón para efectivos militares e que non existe tampouco interese para que sexan promocionados para poderen acadar un mellor estatus. Sarmiento sostén xa agudamente que a proclamada rusticidade dos galegos non é algo natural, senón artificial, produto dunha situación social da que están eles discriminados. O que a isto engadirá certeiramente Sarmiento é que o devalo do uso e o aprecio da lingua ten a mesma razón. É ben xusta, por lo tanto, a loa que lle dedica Rabón Mariño Paz a Sarmiento dicindo del que é o maior apoloxeta do idioma galego na longa etapa da súa dialectización posmedieval e como un dos grandes apoloxetas do galego en toda a súa historia. Efectivamente, entre as moitas referencias que Sarmiento fará a esta cuestión lingüística, ver aquí o que ele indica en 1766 o ese preguntar polas razones razóns do abandono do galego escrito con posteridade á época medieval. Diel, non poucas veces teño matinado en cal foi a causa de que en Galicia se introducise uso ou abuso do escribir en castelán o que antes escribía en latín ou en galego. A resposta está patente, que Galicia chora e chorará sempre, non os galegos, mas os non galegos que aos principios do século XVI anegaron o reino de Galicia non para cultivar as súas terras, mas para facerse carne e sangue das mellores e para cargar cos máis pingües empregos eclesiásticos ou civís. Eses foron os que, por non saberen a lingua galega nin por palabra nin por escrito, introduciron a monstruosidade de escribir en castelán para os que non saben senón o galego puro. Sarmiento é, pois, moi lúcido e crítico en relación coa errónea opinión de que as linguas desaparecerían nun proceso natural, como se di ahora moitas veces, a nivel político sobre todo. Foi tal modo de ver as cousas o que de feito actuou de fondo como justificación da intromisión do castelán na Galiza. Sarmiento enfróntase con tales ideas, adiantándose a proclamar Galicia e o tempo, non? Estamos é o tema xeral, que non é o tempo, di el o natural, o que acaba coas linguas, senón que son os homes violentos, di el, bárbaros e conquistadores, os que as destruen ou aniquilan. Así comenta, por exemplo, el moi claramente. Hay cosas perecederas y, según sus principios, de corta duración y subsistencia. Estas por sí mismas se acaban. Hay otras que, atendiendo a las circunstancias, están pidiendo una constante perpetuidad. Estas no las acaba el tiempo, sino los hombres. Y esto repugnándolo el mismo tiempo. De este género han sido los imperios, los grandes edificios, cuya total ruina la causaron los hombres. No hay falta pensar en esto en Ucrania. Ucrania, por ejemplo. Causaron los hombres bárbaros, conquistadores, guerreros y diabólicos, no el tiempo. Este no se ha empeñado en acabar con las pirámides de Egipto. Y si duran las pirámides de Egipto, de Sarmiento, es porque los hombres no las arruinaron. Lo mismo ha sucedido con las lenguas del mundo. El tiempo no acabó con las lenguas ya perdidas, de las cuales ya no hay noticia hoy, ni tampoco las que ya hoy son muertas. Los hombres tienen la culpa por querer introducir su lengua, aniquilando la de los países que conquistan. No hay que temer que el tiempo arruine las lenguas vulgares de las islas retiradas y de países remotos a donde no han penetrado los hombres extraños, ni como conquistadores ni a título de grandes comercios. Por el primer capítulo se aniquilaron las lenguas y por el segundo se han correpido enormemente. De nada de esto ha tenido la culpa el tiempo. En tal sentido, Sarmiento abogará por la presencia y uso nas las diversas culturas, y todas en España, da lengua propia. Se o sé e, por lo tanto, ninguna cultura é de por sí bilingüe, di él. Pénsese en políticos que falan así. Se o é, ou máis exactamente, se se di que o é, iso deberase sempre a intervencións foráneas dos homes, deses homes violentos que Sarmiento contrapón o tempo. Nesa obra Sarmiento di, por exemplo, en materia de lenguas, relación co o territorio eh, da actual España, en materia de lenguas se debe ficar en unha sola que se estudie e sepa con perfección, y con toda extensión. Esa ni ha de ser lengua muerta, ni lengua viva no española, ni lengua viva española de provincias diferentes, ni de lengua dominante, a ser precisamente la lengua vulgar, etc. Compre lembrar que isto está escrito por Sarmiento hai, hai alrededor de dous séculos a medio, adiantándose sabiamente a reflexións do noso tempo dáse demais a circunstancia de que xustamente sobre isto en esta misma cidade de Pontevedra o propio Salmiento tivo unha traumática experiencia moi cerca de aquí de rapaz nacera el en 1695 daquel mismo deixou constancia escrita. Vexamos, cando era xa adulto da Orden Vieita, lamentará Sarmiento non poucas veces o traumático que lle resultaba aos alumnos galegos seren recriminados ou castigados cando deixaban pegadas orais da súa propia lingua na obrigada aprendizaxe escolar na lingua de Castela. En 1770, dous anos antes da súa morte, o sea, unha, dito unha edade moi madura, recordaba ainda Sarmiento e deixou escrito, e nunca quixo publicar, porque sabía que era impublicable o que ele escribía. Pero quedou escrito de forma diferentes. Eh, recordaba Inés Sarmientos, antes era delito en el que, el que un estudiante gallego soltase una voz gallega. Quizá tivese ainda na mente o que eu correra sendo rapa Nun escrito no ano 1757 57, dio o seguinte. Aquí estudiada aí cerca da cerca da Igrexa de San Bartolomé, no Colexio Jesuítico. Acuérdome que estando en la escuela, ali estaba él, porque el lego jesuita maestro de leer me hizo una pesada burla. Le llamé a voces "fillo de unha puta", sin saber el significado de fillo, de unha nin de puta. Dije aquello por haberlo oído a los que se irritaban y para irritarme yo. En relación con isto, sabemos, bueno, que aquí tuvo autos irmáns neste colexo, pero non me quero estender máis neste tema. Pois ben, o que o rapaz Sarmiento lle pasou, en realidade, é o que en maior ou menor, menor, medida lle pasou e ainda pasa a xeracións de galegos que vivimos nesta terra, tal os coñecidos acontecementos políticos dos inicios da época moderna. E para comprender as claves deste proceso, compre ter presente determinados presupostos ideolóxicos que condicionan e promoven. Poder político, en definitiva. Esta é unha idea que está presente nas elegancia do filósofo humanista italiano da primeira mitad do século eh, 16 ao 15, pero vou no deixar tamén porque estou vendo que xa estou moi avanzado. Como se ve para o converso aragonés, que era un, eh, unha, digamos, un lingüista que dicía que os reis o que tiñan que facer era utilizar sempre a lingua do poder, e así os outros aprenderán. É dicir, era unha visión totalmente distinta á de Sarmiento. Para o converso aragonés existen calidades diversas nas linguas. Unhas son as groseiras, diríamos o calego, o dioelo, o aragonés, o catalán, etc. E outra é a verdadeira, que é, nese caso, o castelán. E por eso Antonio de Nebrica, o da primeira gramática castelán que lle dedica a Isabela Católica, dille no prólogo seguinte. Cuando bien conmigo pienso, digno prólogo, a Isabela Católica dedicada este, a la primera gramática esta de Nebrija, cuando bien con, conmigo pienso, muy esclarecida reina, y pongo delante de los ojos la antigüedad de todas las cosas que para nuestra recordación y memoria quedaron escritas, una cosa hallo y saco por conclusión muy cierta, que siempre la lengua fue compañera del imperio. Y de tal manera lo siguió que juntamente comenzaron, crecieron y florecieron y después junta fue la caída de entrambos. Es decir, anima a Isabel a católica a seguir dominando políticamente eh, digamos o conxunto castela y todos los máis países de Hispania e de esa manera realmente reinará. Cara ao final do seu prólogo, volverá a loar nebrija a utilidade e necesidade da súa obra en orden a levar a efecto unha política lingüística conforme a iso. Para rematar, puxeñe como título a esta conferencia entre o pasado, o presente e o porvir, a Galiza e o tempo. Con isto quería dicir dunha forma ou doutra que estamos a falar ou faláramos da Galiza dunha realidade que é o tempo algo tangible mas tamén algo soñado. Realidade é máis soño. Tempo é eternidade. Pois ben, a nosa Rosalía deulle moita importan importancia o soñar. Os soños eran para ela A lenda súa vertente cosmolóxica ou epistemolóxica, un asunto eminentemente antropolóxico, ancorado xa que logo na existencia humana mesma, que sen eles ficaría baleira de contido e plenitude vital. Di Rosalía: "No importa que los sueños sean mentira, ya que al cabo es verdad que es venturoso el que soñando muere, infeliz el que vive sin soñar". Edí en otro sitio también sobre esto esta obra que está escrita en castellán dicen que no hablan las plantas ni las fuentes ni los pájaros ni el onda con sus rumores ni con su brillo los astros lo dicen pero no es cierto pues siempre cuando yo paso de mí murmuran y exclaman ahí va la loca soñando con la eterna primavera de la vida y de los campos y ya bien pronto bien pronto tendrá los cabellos canos y ve temblando a terida que cubre la escarcha el prado. Hay canas en mi cabeza, hay en los prados escarcha, mas yo prosigo soñando, pobre, incurable, sonambla, con la eterna primavera de la vida que se apaga y la perenne frescura de los campos y las almas, aunque los unos se agostan y aunque las otras se abrazan astros, fuentes e flores, no murmuréis de mis sueños, sin ellos, como admiraros, ni cómo vivir sin ellos. De modo que para Rosalía, a auténtica verdade toma acento non no real, como predicaría unha filosofía, digámoslo así, manualísticamente eh, realista, senón xustamente nos que semellan ser os seus directos oponentes, os soños, a fantasía. Di tamén Rosalía, pensaban que estaba solo e non lo estuvo jamás, el forjador de fantasmas que ve siempre en lo real, lo falso y en sus visiones la imagen de la verdad. Galicia foi para ela un soño es decir, máis verdade e máis relevante que a realidade dos realistas. É xustamente así como Rosalía construe nación. Dende esta protesta nidia súa contra o inmenso caudal de los agravios como diela a esa patria, diela Galicia, sempre oprimida e sempre de la ruindad e la ignorancia pasto. Non nos podes aquelogo extrañar, esta rebelde oración que da pluma de Rosalía abrolla no medio a medio do seu escrito en las orillas del Sar. Diel. Yo inclino la frente al suelo, mas, oh Señor, a consentir no vuelvas que da la helada indiferencia el soplo apague la protesta en nuestros labios que es el silencio hermano de la muerte y yo no quiero que mi patria muera sino que como Lázaro, Dios bueno, resucita la vida que ha perdido y con voz alta que a la gloria llegue, le diga al mundo que Galicia existe, tan llena de valor cual tú la has hecho, tan grande y tan feliz, cuanto es hermosa. Este es justamente o legado nacional que fixo público Rosalía no ano mesmo que antecede o seu pasamento. 48 anos despois do seu pasamento, sería a Galiza recoñecida como nación sen Estado no noveno Congreso das Nacionalidades Europeas celebrado no ano 1933, non hai ainda moitos anos. Mas pela aquí, home meu ver, a necesidade de proclamar e pensar a inevitável mutua implicación, isto xa é algo filosófico, entre soños ou contemplación é o que normalmente denominamos praxe. Todos sabemos daquela famosa tese 11 de Mars que este deixou escrita que este deixou escrita sobre Feuerbach no ano 1845, só tamén 40 anos antes do deceso de Rosalía, na que Marx dicía en relación con Feuerbach. Alemán é así, Die Philosophen haben die Welt nur verschieden interpretiert. Es kommt darauf an sie zu so verändern. Dito en galego é isto: Os filósofos non fixeron máis que interpretar de diversos modos o mundo. Mais do que se trata é de transformalo. No que isto poida ter que ver coa Galiza, isto significa que debemos pensar e actuar ambos os dous momentos e pensar e actuar. Ambos os dous momentos son imprescindibles, soñar e actuar. Sen soños non hai praxe, e sen praxe os soños poden tamén esvaecer. Todo o que ocorre, porén, no amplo seo do que chamamos tempo. En tal ámbito hai un tempo para soñar ou pensar, e outro para cambiar ou transformar o que está a nosa vista, a nosa veira por máis que pensar ou soñar, se xa, xa sempre un modo especial de actuar ou o comezo mesmo da nosa acción. Que en Galiza haxa capacidade de soñar non só demostra o propio Rosalía, a propia Rosalía, senón tamén un dos antropólogos, o aragonés Carmelo Lisón Tolosana, que máis se ocupou de analizar os nosos modos de ser e de nos comportar, e dicir a nosa cultura. Na súa obra, La Santa Compaña, Fantasías Reales, Realidades Fantásticas, dinos el que a Galiza é un pueblo de larga tradición, imaginativo, creadora. Xa moito antes, a comezos do século pasado, fixera tamén un amuno loa da Galicia soñadora deste xeito. Un grande un amuno. A noa, é moi, digamos, En Galicia dil se sueña todavía y los pueblos soñadores pueden volver a ser activos, felices los pueblos soñadores. En este contexto que indo volver sobre a figura de Martín Sarmiento, que para mí tendo en conta a época que lle tocou vivir, un modelo de conxunción nunha mesma persoa de teoría e praxe, da interpretación teórica e da acción práctica pois el intentou dignificar a lingua propia dos galegos, a súa propia lingua, non só desde a investigación teórica, senón tamén dende a propia e inmediata presenza aos falantes da mesma. Foi así como el, cunha certa demora vital, mas cun fondo intenso compromiso existencial, chegou a intuir con sutileza e emoción o que se achaba tra a aparente vulgaridade dunha lingua discriminada que noutrora fora no entanto prestigiada e normal. As súas viaxes a Galiza e por Galiza nos anos 1745 e 1754 foron sobre todas que despertaron definitivamente do seu traballo teórico madrileño para dedicarse durante algún tempo, tendo como base de operacións esta cidade de Pontevedra, o que poderíamos chamar o seu traballo de campo, como falan os antropólogos. Traballo de campo, hai que ir a un, unha cultura, de outra língua, outros costumes, e aí pasarse anos e describir eso. Bueno, el, o traballo de campo de madrileño, madrileño en que sentido que estaba se foi, era Galicia. Así o deixou escrito el mesmo cando xa rebordaba os 70 anos. En 35 anos que faltaba de Galicia apenas estive en tres meses naquel reino e case me era xa descoñecido o idioma galego e só lembraba en confuso das voces que mamara. E só lembra... ne, o ano 1745, ano de xubileo de Santiago, ofreceuseme facer unha xornada a Pontevedra e recrearme en compaña dos meus irmáns e parentes e a pasear por Galicia. Andei moito por aquel reino, daquela ainda se chamaba reino, pero sempre coa pena na man, coa pena e a pluma, coa pena na man para apuntar todos os lugares e todas as voces e frases galegas conforme os ia escoitando. E ainda moitas veces, moitas voces galegas antiguas escritas en instrumentos galegos medievais que os ia lendo e, sobre todo, moitos nomes galegos dos mistos da historia natural, en especial vexetais, peixes, conchas, etc., segundas ía acollendo e comendo. Tornei a Madrid, cargado de apuntos, apuntamentos e materiais de voces puras galegas, vulgares e triviais, esbranchei a luz cadernos que se antes vivía remoto da lingua galega, de regreso a Madrid atopeime fecundado de infindas voces galegas, Despois, o ano de 1754, voltei a Galiza a divertirme e demorei ali 18 meses de cote ocupado no mesmo exercicio do ano 45. Mais Sarmiento non traballou en realidade para a xentes do seu tempo, incapaces de valorálo e comprendelo, senón para as eracións futuras. Un gran investigador di o seguinte, pois Sarmiento, en moita medida, medida maior que o seu irmán de hábito feijó, feijó, o benedictino tamén como él, intentou identificarse coas xentes da Galiza, as que quería dignificar na súa lingua e cultura. En resume, poderíamos decir sobre Sarmiento que en sen ser el mesmo un filósofo de oficio, non só intentou aludindo a frase de Marx que ditaba aí un momento, non só intentou interpretar o mundo, nunha determinada maneira, senón que intentou tamén pola súa parte transformar. E remato xa agora, aludindo a unha reflexión en tal sentido de Castelao, que poderían vir a conto agora. No sempre en Galicia, no sempre en Galiza de Castelao, contanos Castelao a anécdota sobre o órgano alemán da Catedral de Badajoz, onde o desterraran na que había un organista que, en vez de tocarlo, non pasou de estudarlle as tripas co gallo dos vellos anatómicos que buscaban no cadáver o segredo da vida. E comenta seguidamente No censo de intelectuais que moran na nosa terra hai unha chea deles que se asemellan ao organista de Badajoz. Diz que algúns pasan a vida ensumidos nas bibliotecas, para meter en o almacén da memoria todo canto se leva escrito. O que se un incendio, é que se un incendio que imase os seus libros serían capaces de reproducilos. Diz que viven fora do noso mundo e que cando morran debemos chorálos porque son sabios. Diz que alún saben todo canto se publica en francés, inglés, alemán, ruso, e ainda que nos seus miolos non naceu en máis a branca for dun pensamento original, saben catar as obras allías e censurar as que se producen no país. Diz que tolean por facer en luz na escuridade e que cando morran debemos choralos porque son mestres. Diz que algúns afondan tanto nos problemas do espírito que non lle chegaría unha vida para dar dictamen e que ninco as dúas vidas de profundación se decidirían a escribir un libro. Diz que estudan e acabilan en silencio e que o día que morran debemos choralos, porque son pensadores. Diz que algúns coñecen tamén os arregueixos labregos e a maneira de curalos que o día que falen haberá fartura nos agros. Diz que a modestia non lles deixa abrir a boca e que cando morran debemos choralos porque son técnicos. Ainda queda moita fina caste de intelectuais dos que a xente di que debemos facer pranto cando morran. Mas eu quixera mellor homes de acción que loitasen polo engradecemento da nosa terra sen medo ao fracaso nin a censura, nin tan sequera as pedradas. Porque hai que loitar e crear e non imos perder a vida metidos nas tripas dos problemas. Que cando un home dispoña dun órgano saiba tocalo para dar saída ás arelas do seu espírito, ainda que se rompa o aparello e teñamos que chamar por un amañador. Moitas grazas.